un buen día sentí la necesidad de explicarme, de hablar, escribiendo poemas, ¿no? A súa contribución á cultura galega valeulle a Arcadio López Casanova o Premio Otero Pedrallo 2015, organizado pola Deputación de Lugo. Creemos honestamente que a decisión do xurado fai xusticia con Arcadio López Casanova ao reconocerlle os méritos dunha carreira literaria que o fan merecedor deste galardón. Un problema de saúde impediulle estar no Pazo de San Marcos. No seu nome recolleu o recoñecemento o escritor Luis González Tosar. As dimensións de Arcadio López Casanova son múltiples e todas elas acadan unha categoría de brillantez e de absoluta dedicación e plena entrega a Galicia. López Casanova estivo presente neste vídeo da Fundación TIC. A miña poesía é moi práxica. É a vivencia e a representación dunha desfeita. Fun xenerosamente recoñecido, moi xenerosamente recoñecido. Estou moi agradecido por toda esa chea de recoñecimento. Tamén participaron membros da súa familia. O recordo sempre facendo poesía na mesma habitación que onde dormíamos na casa, xa de moi cedo, con pouca edade, e iso como recordo eu, sendo xa de pequeno un gran poeta. No acto estiveron representadas as institucións involucradas neste importante galardón cultural. O poeta de Mesteres, o poeta da palabra exacta, do cuidado da palabra, da significación da palabra. E despois é un home moi vencellado tamén á crítica e análisis literaria da cultura galega. Leva moitos anos vivindo fora de Galicia, pero sempre tive un vencello moi poderoso, tanto co seu país, ca súa cultura, como ca súa xeración. O Premio Otero Pedrallo, que este ano cumpre 30 anos, recoñece a traxectoria do escritor lucense que pasou a súa infancia no páramo. Tería non se me lembrara como un escritor que quixo sempre ser fiel a sí mismo, a súa voz e ao seu mundo e ao seu modo, fora de modas.